evitar calquera, digamos, desexo de externalización apelando a eses conceptos que dicíamos de insuficiencia, carencia e inadecuación. E igualmente, na emenda número 8, a disposición adicional nova, que para precisamente garantir un pouco todo o anterior, a autoprovisión e tanto expresado no artigo 5º, pois era que se realizaran todas as modificacións orzamentarias, transferencias, habilitacións de crédito autosuficientes para garantir precisamente o cumprimento da lei. E nos, isto saudámolo como, lóxicamente, como algo positivo. Inda quedan pues un par de enmendas de Alternativa Galega de Esquerda que mantemos e que defendemos a súa a adecuación e a súa idoneidade, no sentido de que no artigo 10.2 pedimos a supresión dese apartado, porque nos entendemos que deixa aberta a porta a arbitrariedade e nos queremos eliminar todo tipo de arbitrariedade. E logo, no artigo 22, modificámoslo, lóxicamente, para que sexa unha resolución expresa a que indique a persoa se ve atendida aos seus dereitos ou aos motivos polos que se rexeita. E, polo tanto, nos entendemos que o silencio administrativo de tipo negativo nesta lei non pode estar, porque é fundamental que un traballador ou traballadora do sector público saiba perfectamente en todo momento por que se lle denega unha defensa, por que se lle denega. E, nese sentido, pois, nada máis, dicir que agardamos de aquí a pleno a seguir traballando para que esas eivas e outras que manifestáramos durante o debate do plenario con respecto ao capítulo 4 e 5, non? Porque se entendía que inferían no Estatuto do Empregado Público, pois que sexan solventadas con diálogo e con esa apertura que se reparou no traballo de ponencia, e nese sentido hai que saudalo, para precisamente pues, mellorar ainda máis o texto e que sexa un texto plenamente garantista dos dereitos das persoas do sector público, da administración pública. Vamos. Moitas grazas, señor Ron. Turno de posicionamento sobre o informe e defensa.